Neste vídeo amosaranse os requerimentos e pasos a dar para acceder ao espazo Avalar por medio do certificado dixital da fábrica de moeda e timbre, o certificado FNMT. Neste apartado detallaranse os requerimentos necesarios para acceder ao espazo Avalar co certificado dixital da FNMT. De maneira que, se non dispoñemos de certificado dixital, o paso previo antes de acceder ao espazo Avalar por medio desta vía será solicitar dito certificado e para iso realizaremos os seguintes pasos. Primeiro, solicitamos vía internet o noso certificado dixital. Posteriormente, dirixímonos a unha das oficinas de rexistro dos organismos acreditados. E finalmente, descargamos o noso certificado de usuario. É importante recordar que o proceso de obtención do certificado debe realizarse dentro do mesmo equipo, co mesmo usuario e co mesmo navegador. Ademais, o ordenador non poderá ser formateado durante todo este proceso. A continuación, veremos en detalle cada un destes pasos mencionados anteriormente. O primeiro paso na solicitude do certificado FNMT poderemos facelo por internet. E para iso, accedemos á páxina http://cert.fnmt.es. Seleccionamos o apartado Cidadáns e posteriormente pulsamos Obter certificado. Accedemos ao punto 1 deste apartado, chamado Solicitude vía internet do seu certificado. Despois, introducimos o NIF. E finalmente, enviamos a petición. Unha vez solicitado o certificado, será necesario que acudamos a unha das oficinas de rexistro dos organismos acreditados. E para iso, no punto 2, chamado Acreditación de Identidade nunha oficina de rexistro, poderemos localizar a oficina máis próxima. En a oficina de rexistro presentaremos o DNI e a tarxeta de residencia para os cidadáns extracomunitarios. O derradeiro paso despois da acreditación en persoa será descargar o certificado de usuario. E para iso, accedemos ao punto 3, chamado Descarga do seu certificado. Introducimos o NIF e o código facilitado no paso 1 e enviamos a petición. Deste xeito xa teríamos o certificado descargado. Inmediatamente amosaríasenos unha pantalla na que se nos indicaría que o certificado foi instalado con éxito. Como medida de seguridade, recoméndase realizar unha copia de seguridade do certificado dixital nun soporte extraíble. A continuación, veremos como realizar unha copia de seguridade no navegador Internet Explorer. Accedemos a Ferramentas, Opcións de Internet, e na pestana de Contidos seleccionamos a opción Certificados. Marcamos o certificado e pulsamos Exportar. Seguinte, elegimos a opción Exportar a clave privada e pulsamos Seguinte. Mantemos as casillas seleccionadas e prememos en Seguinte. Introducimos o contrasinal e Seguinte. Neste cadro de diálogo indicaremos a ruta e o nome do arquivo que queremos que conteña o certificado exportado e pulsamos no botón Seguinte. Pulsamos Finalizar e aceptamos. Desta maneira, xa teríamos a copia de seguridade do certificado nun dispositivo extraíble. Agora veremos como realizar unha copia de seguridade no navegador Firefox. Abrimos o navegador e accedemos a Ferramentas, Opcións e en Opcións Avanzadas eleximos a pestana Cifrado. Prememos en Ver certificados. Seleccionamos o certificado e prememos en Copia de Seguranza. Eleximos o lugar onde queremos guardar o arquivo e o nome e prememos no botón Guardar. Introducimos o contrasinal e a súa confirmación. E unha vez aceptado, amosarásenos unha mensaxe de confirmación de que o proceso de copiado realizouse con éxito. Adicionalmente á realización da copia de seguridade, en todo momento poderemos importar o certificado a outro navegador. Deste xeito, se temos o noso certificado FNMT almacenado en Internet Explorer,
poderemos pasalo ao Firefox por medio da copia de seguridade, e viceversa. A continuación, explicaremos os dous casos. Para importar o certificado ao navegador Internet Explorer, tenemos que abrir este navegador, acceder a Ferramentas, Opcións de Internet, e na pestana de Contidos, seleccionar o botón Certificados. Nesta pantalla prememos en Importar. Seguinte, en Examinar, buscamos o certificado onde o temos guardado por medio da copia de seguridade. En Tipo, eleximos a opción Todos os arquivos. Seleccionamos o certificado e prememos en Abrir. Pulsamos en Seguinte, introducimos o contrasinal e Seguinte. Nesta pantalla solicítanos onde colocar o certificado. Prememos en Seguinte e Finalizar. Neste momento indicaranos que a importación realizouse correctamente e xa teremos o certificado no Internet Explorer. Para importar o certificado a Firefox, tenemos que abrir este navegador. Acceder a Ferramentas, Opcións, en a pestana de Opcións Avanzadas, elegimos Cifrado e seleccionamos o botón Ver certificados. Nesta pantalla, prememos en Importar. Buscamos o certificado onde o temos guardado por medio da copia de seguridade, o seleccionamos e prememos en Abrir. Introducimos o contrasinal e aceptamos. Neste momento indicaranos que a importación realizouse correctamente e xa teríamos o certificado en Firefox. Unha vez comprobado que dispoñemos de todos os requirimentos necesarios, a continuación veremos os pasos a dar para poder acceder a calquera das áreas do espacio Avalar por medio do certificado FNMT, xa sexa o espazo Familias, o espazo Profesorado e o espazo Centros. A continuación, explicaremos os pasos a dar para acceder ao espazo Avalar por medio do certificado digital da FNMT. Abrimos un navegador e accedemos á páxina http://www.edu.xunta.es/espazoavalar. Unha vez dentro do espazo Avalar, seleccionaremos o apartado Acceso aos servizos. Eleximos a opción de acceder por medio do certificado FNMT, premendo en Aquí. Seleccionamos o certificado e aceptamos. Neste caso, o perfil que estamos a empregar é o de responsable, polo que accederemos ao espazo Familias, onde poderemos consultar os datos desexados.